Rafa Moraña será o pregoeiro do Orgullo de Ribeira. A Biblioteca Municipal albergará unha exposición onde se recollerá a historia LGBTI e información sobre o colectivo. Programación especial para conmemorar o Día do Orgullo LGBTI en Ribeira. Os actos que impulsa o Concello concéntrase na xornada do 28 de xuño, este sábado, dentro dunha programación que ten por nome Ribeira con Orgullo. É un día para reivindicar os dereitos de un colectivo LGTBI donde se está traballando, se están conseguindo cousas, pero todavía hai moito que facer polos seus dereitos. Nestes momentos hai países onde están prohibidos, están perseguidos e incluso en países como o noso hai un repunte de rechazo hacia este colectivo. Entonces, creemos que este tipo de actividades son unha forma de informar a sociedade, transformarla e crear un clima un clima favorable. Por iso, o Concello CIN impulsan 3 actividades que se desenvolverán este sábado en diferentes puntos da localidade. Un acto institucional pola mañana no auditorio, onde virá a ler o pregón Rafa Moraña, un activista LGTBI nativo de aquí de Ribeira, aínda que agora non vive aquí, pero pasa moitas temporadas en Ribeira. Despois teremos un pasarrúas de discocleta que estará polo centro urbano de Ribeira animando a rúa. Xa pola tarde teremos unha festa nocturna na Plaza da Porta do Sol a cargo de DJ Nel. Haberá tamén un fotocall ao longo de toda a xornada. Habrá unha exposición bibliográfica na biblioteca, a biblioteca que se está formando sobre o tema para que a xente que teña interés poda informarse e ali estarán expostos os libros sobre o tema. Despois, durante o resto do ano, porque días como estes non solamente aparte de celebrarse este día, hai que traballalos todo o ano. Durante o resto do ano teremos algunha actividade máis propuestas desde a Diputación, pero que irán coincidendo según vaya a Diputación mandando. A asesora legal do CIN de Ribeira, Dolores Crujeiras, apuntou que co tradicional acto institucional búscase demostrar á sociedade local que o municipio aposta pola diversidade. Pola diversidade sexual e por todas as identidades e todas as formas de ser. Van a participar diferentes asociacións de Ribeira, están convidadas todas as asociacións e de momento temos a confirmación de 5 entidades. Son a Cofradía da Dorna, Mulleres en Acción, Renacer, Cruz Vermella e a Asociación de Amas de Casa. Este ano o voceiro, o pregoeiro será Rafa Moraña, ese é o seu nome, non é o nome real, sí que se chama Rafa, pero é como toda a sociedade de Ribeira o coñece, e ademais queremos destacar desta persoa que el representa a máis colectivos diversos. E destacou a importancia de potenciar a interseccionalidade que hai coa diversidade. Un dos colaboradores desta programación de Ribeira con Orgullo e Musi Eventos. Dar as gracias ao CIM e ao Concello por contar con nós, e a nós tamén sempre nos gusta colaborar e dar visibilidade cando é necesario para unhas causas, como neste caso o colectivo LGTBI. Contaremos con unha iluminación adecuada para o día, co DJ Nel, que é conocido para todos. Os actos desenvolveránse ao longo deste 28 de xuño, Día Internacional do Orgullo LGBTI.